Cando te podes bañar? Cando saibas ben todas as partes do corpo. Que mañá tes exame, nena. A ver, veña, ponte aí, empezamos. Onde tes o cráneo? Aquí, Moi ben, as costelas. aquí, Costelas, moi ben. O imbigo. aquí, Ben, ben, ben. O queixo. aquí. E as coxas? Coxas, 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 coxas. Eses tanquiños, moi ben. E o xeonllo? Estas, Xeonllos, a ver, moi ben, moi ben. E os cóbados? estas. Vale, os cóbados. E a caluga? Caluga. A caluga que está na cabeciña, pero por unha parte da cabeza en concreto. Non sei. A caluga, a ver, a ver. Esto. A caluga, a caluga. E as dedas? Estas. As dedas, moi ben. E os cotobelos? Velos. Os Estos. cotobelos. E as pálpebras? Algebras. Moi ben, moi ben. Pois xa te gañaches o baño.